Bueno, pois nos decir que dende o primeiro momento anticipamos unha problemática que a día de hoxe é unha realidade, ya que se siguen perdendo chamadas ao 091. O servicio non é un servicio de calidade como pretendemos e como queremos dar a todos os cidadáns. Hai múltiples deficiencias. Levamos 2 meses dende que se puxe en funcionamento a centralización das salas do 091 da provincia de Lugo, da provincia de Ourense, en Coruña. Dende entón recibironse 25.000 chamadas, é dicir, desas tres cidades, de Ourense, Lugo e a Coruña, e perderonse 6.000. É un dato incontestable, é un dato que supón prácticamente o 25% das chamadas que se reciben, que fai calquer cidadán o 091, pois que non se poden atender por falta de recursos, porque a infraestructura non foi axeitada. A día de hoxe, todavía non se comenzaron as obras para ampliar a sala do 091 na Coruña. E tamén, un pouco dende o punto de vista local, decir que aquí en Ourense houve 4.000 chamadas dende o 8 de marzo, que foi a data na que se centralizou o servizo, na que se trasladou a sala 091 de Ourense a Coruña, e desas 4.000 chamadas perderonse máis de 800. É dicir, parecenos unha barbaridade, sobre todo porque aquí en Ourense nunca, cando era algo impensable que se pudiese perder unha soa chamada, é dicir, se nun momento determinado que o seu operador non podía atender o requerimento 091, pois chamaba a posteriori, dicir, era un servicio de calidade, un servicio cercano, un servicio que podía que o cidadán pois se sentise respaldado e seguro. A día de hoxe, pois, o servicio é deficiente, e, bueno, nos vimos a denunciar, xa anticipámonos en un momento, de logo que pedimos é unha auditoría, xa ya pedimos ao delegado do goberno, no seu momento, que fixese unha auditoría desas chamadas perdidas, porque hai moitas chamadas que son, pois, o mellor non teñen unha importancia, unha necesidade inminente, pero hai outros requerimentos que son urxentes e que precisan unha resposta inmediata. Local, como a Policía Autonómica, a Unidad de Escrita, vienen a colaborar, sobre todo en tareas de seguridad ciudadana, y para nosotros es un apoyo importante, sobre todo los fines de semana o festivos, que es cuando más déficit de personal tenemos. Han colaborado también en los controles del cierre perimetral de la ciudad, y en ese aspecto nosotros estamos agradecidos a su trabajo, más allá de las cuestiones internas de distribución de personal que ellos puedan tener, como tenemos nosotros también nuestros déficits. Disponible de calle. Bien. ¿Cuántos efectivos? Habitualmente 2 vehículos de radiopatrulla, 3 a lo máximo. Luego por las noches hay un refuerzo. Con el problema de la frontera nos detraía mucho personal. Había que dedicar 24 funcionarios para esa tarea de control fronterizo. El desmantelamiento de la frontera va a suponer un refuerzo del personal de servicio ordinario en la ciudad, pero sigue habiendo un déficit los fines de semana, sobre todo, ya que la mayoría del personal trabaja de lunes a viernes y entonces, bueno, en ese aspecto hemos trasladado una propuesta a la jefatura para reforzar ese servicio y no lo han tenido en cuenta, no lo han tenido bien llevar a efecto y seguimos teniendo ese déficit de personal los fines de semana.